estou super feliz, super agradecida. Ti sábelo. Todo é perfecto e en realidad non me imagino unha maneira máis coherente para min. Eu sei que me vou emocionar. Non quero chorar. Joder, dices, tías, por que me estou emocionando xa? Te miro e es como... Sí, es que es heavy. O sea, non me imagino... En realidad é o xeito máis coherente para empezar a cerrar esta etapa que foi a composición, a gravación e o lanzamento deste disco. Non sei cando vai a salir este podcast, pero este podcast faise como celebración de todo un proceso e finalización de todo un proceso e como apertura dun espacio de poder compartir as historias detrás deste proceso, que a veces son máis importantes incluso que as cancións. Que a xente que quero, que a xente que me quere e que a xente que fixo posible que isto salira adiante, porque, o sea, un gran camiño, tía, que emoción, é moi guai. É guai, é guai. E, bueno, benvida ao primeiro podcast que estamos grabando e ao primeiro podcast que vai a salir, porque é o número 1 do disco, a primeira parte sobre a que vamos a estar falando. É guai, tía. Así que moitísimas gracias por estar aquí comigo. Gracias a ti. Ela é Marian Fouce, e é unha das miñas mellores amigas. A parte de chamarnos igual. Sí, aparte de chamarnos igual. E xuntas estamos abrindo este podcast salvaxe, que tamén, que ilusión que estea empezando esta aventura. Estamos en Estudios Mans, cos chicos aquí maravillosos, Héctor, Marta e Javi, que están facendo a realización de vídeo e de audio e que son os cookies, e que nos armaron, pois, este rincón de música, luces, brillo, inspiración, plantitas, comodidade, no que poder sentarnos en calcetíns. E estou super agradecida, a verdad, tanto polo trato como por todo. A verdad, son uns amores, así que necesito decilo, queda dito, queda inaugurado. É máis semellante a nosa casa. Sí. O que diría as nosas conversacións na casa, este é o máis semellante, o sea que gracias. Started pack siempre con lucecitas y... Sí. Y así. Y nada, así que aquí empezamos este podcast maravilloso. Bueno, eso, Marian Fouce é pois unha das miñas amigas que nos conocimos fai xa canto, 2013, 12 anos, así co chiste. Non sei exactamente. Non sei se queres, preséntate algo, fai unha presentación como ser humano. No, eso non veo, non nos pero para empezar o primeiro episodio non vexo, pero é guai. Este é o segundo podcast que gravamos porque no seu momento eu fixera un contigo. Ai, é verdad, tía. Que está, en algún momento volveremos a escoitar porque eu non volvín a escoitarlo desde aquelas e deso fai 2 anos, creo. Porque ti tes un podcast. Sí, claro, bueno, está aí algo parado, pero hubo un proxecto. Podcast. Pero este é o noso segundo. Verdad, creo que desde ese primeiro hasta este segundo un proceso, joder. Outro foi co móvil. Tacos, non sei se pode. Co móvil na miña cociña. Co móvil na cociña. Vamos prosperando. Abrímonos a recibir infinitas ofertas de podcast do mundo. E estou feliz de estar aquí, a verdad. Un pouco, isto estaba igual no tabuleiro de visión. O sea que, moi guai. Lucecitas, tal, comodidade. Que guai. É que a idea de facer este podcast eu teño, non sei desde cando, pero desde fai moitísimo tempo como unha ilusión. Sería tan guai en algún momento, cando termine este disco, poder facer un podcast sobre o disco e tal. E ao final a vida é perfecta e non só o estou facendo, que eu contaba con facelo desde a casa, sino que estou facendo, sabes, de un xeito increíble, non sei, todo é perfecto e maravilloso, chegar no momento que ten que chegar. E, estou super agradecida. Está ben para rematar, para de broche final deste disco, bueno, discazo, diría, a que non nos coitou, pero sí que é un discazo. E está guai que o podes compartir, o sea, nesta situación que o podes compartir con persoas que sumaron e aportaron nese proxecto, pero que non deixa de ser un proxecto teu. Que ti creaches desde o minuto 1, desde os primeiros acordes ou as primeiras letras ata o que é hoxe, que é un proxecto increíble e que
a xente vai a petar a cabeza. A movida esta, e despois o podcast ya será como animalada, o sea, o mínimo que vai pasar. O sea que eso é guai. Sí. Foi un proceso tan largo tamén, e ti sábelo, foron tantos anos desde que empecé a compoñer hasta ahora mismo, que a veces tamén me olvido un pouco de todo o que supuxo chegar hasta aquí, sabes? E este podcast tamén é un pouco a excusa para honrar o proceso, que foi un proceso moi grande e moi denso e con moitos altibaixos e moitos retos que superar. E sí, como para celebrarme a mí mesma, para eu mesma tomar consciencia da animalada que me supuxo vivir este proceso, sabes? O sea, máis al lado musical, o sea, a nivel humano, o sea, o cambio que me obligou a dar chegar a estar aquí, vivindo isto de un xeito natural, o sea, isto fai 5 anos eu estaría soñando con isto como un imposible, super lejano. Total. Entón, para min, pues, a verdade é que é un pouco excusa de celebración, de honrar, que creo que mo debo a min mesma tamén, despois de tanta exigencia, despois de tantísimo curro, como armar un espacio, e máis que armarei, ¿no? Para decir, joder, tía, moi guai, sabes, unha palmada no ombro de decir, tía, que ben. O sea, que bonito todo o que construístes, todo o que se construiu ao redor do que construístes. E previo tamén a soltalo. Exactamente. O sea, en Sí. plan, bueno, ya. O sea, genial Sí. este proceso, que guai este proceso. Hasta luego. Luego, Sí, sabes, nueva etapa. Xa que a xente poida Sí. por disfrutar, que isto Disfrutar, tamén pues, é, eso. o sea, isto que estás falando e despois tamén é pois é como a presentación ou ir un pouco máis alá na presentación dun proxecto que é moi guai. Sí, sí. Entón, pois pa'lante. E aquí estamos sentadas nun sofá. Estou me acordando en plan non sei quen era a Tamara esta bueno, esta do Instagram que é super simpática. Ay, Dice sí, que me la gente queda encanta. para hacerse los podcasts y hablan así muy bajito. Y empiezan a contarse sus penurias y no contestan a nada. Pues eso. No Me vamos a encanta esa contestar. chica. Eso sí. Esa chica es guay. Sí, tía. Muy guay. Vale, moi bien. Entonces, cousas que apuntou a miña eu do pasado cando me puxen a crear este podcast. Tiki. Vale. Interesante facer unha mini retrospectiva a cando nos coñecemos, para poñer a xente en contexto de onde vimos. Cando nos coñecemos, quenes éramos, como era a túa vida e como era a miña, sí? Un poema. E de paso algún salseo, ¿no? O sea, como nos conocimos, que pensaste sobre mí a primeira vez que nos vimos, algún salsillo, ¿no? E bueno, en que punto estábamos as dúas? Bueno. No, Para decir, no estábamos en este punto. no nada que ver. No, nada que ver. En O 2013. sea, teríamos que gravar 15 podcasts para ubicarnos neste de cando nos coñecemos. Cando nos coñecemos bailábamos, foi bailando. Porque bailamos tamén. Sí. No, eu acórdome que estaba coa outra Marián en clase, que nós xa íbamos a bailar e tal, e chegaxes, digo, en plan, espídica non sei que, e co pelo aquel que levabas daquelas, Rapada y con tupé. rapada con tupé, e de color era igual. Puede ser, y con tinte del Mercadona encima, así Eu un creo que poco extraño. ou aínda eso non era. No estoy segura, pero No puede estoy ser. segura. Bueno, así. Como te chamas? Tal? Marián. É como... Claro, mirar a outra, en plan, que dice? Como Marián, sabes? Somos 3 en clase e va a haber unha Marián máis. Tío, eu sou Marián tamén, vos que sodes? Marián tamén, Marián tamén. É como, pois eso. Sí, É que guai. eu fume a estudiar a Lugo, fume a apuntar a clases de baile, e era unha clase na que raramente só había 2 chicas nesa clase, e as 2 se chamaban Marián. Entón, ese momento de, vale, genial, apúntaste. Eu acórdome, en plan, apúntaste, vale, guai, tal. Sí, sí. E como te chamas? Marián. E eu sei que vos empezastes a escojonar loquísimamente, e eu quedeime super cortada, en plan, non estou entendiendo. Non está ben, non sei que. E foi super loqui ese momento. Ese foi macho. Sí. El Lugo, esto era el Lugo. Sí. Vale, entón, a túa vida nese momento. Que dices que ano era? 2013. Bueno, Así, los 4 highlights. Si a alguén le preguntan quen é Fouce, pois diríanlle, pois é unha tipa que tiene pues esta vida. unha vida totalmente
estándar, era mestra dun cole cerca de Lugo, o meu horario, iba a baile, a miña parella, estaba casada, nada salientable, o sea, esa era a miña vida, o sea, non tiña... Era como a miña vida estaba ben, non tiña máis aspiracións de... Bueno, se cadra sí, pero non conscientemente e ya. Genial. 2025, panorama de vida actual. Quen é Fouce Ouro? Joder, creo que outra persoa, o sea, a mesma, lóxicamente, pero a miña vida non ten nada que ver. Obviamente, pedí unha excedencia, deixei a miña parella, decidín apostar por a actuación, que é algo que me fai feliz, pero bueno, hai moitas cousas que me fan feliz e que fun descubrindo desde esas. Son feliz, sigo tendo aspiracións, agora sí que teño aspiracións e creo que eso é guai, porque nos dá moita chispa a hora de vivir e plantearnos que vida queremos vivir. Facendo ese camiño. E desde aquela Marián hasta esta houve un camiño ás veces non moi fácil de mirarte cositas, de terapias, de cousas importantes que dices, bueno, igual. De deconstruir e volver a construir. Que queda así moi tópico, pero en realidad, o sea, aquela persoa que estábamos falando antes, eu tamén era esa persona, obviamente, pero nalgún momento houve como ti que queres. O sea, a pregunta era ti que queres e quen coño eres, sabes? Entón, pois agora, bueno, aí vamos. No camiño ese, pero vivindo unha vida pois que me gusta, que espero que siga mellorando e medrando e seguir apostando polo que realmente son os nosos soños, ou xa non por falar dunha profesión, pero o sea, de dedicar o tempo a cousas que nos enchen, que teñen valor, e ter moito tempo para nós, eso tamén, e que teñamos sempre a capacidade de mirarnos, ver unha rede tamén, bueno, que nos sosteña e que nos ubique e que nos dé a hostia cando nos fai falta. Para eso estás ti na miña vida. Creo que eso é moi importante. O sea, que pidamos axuda, que teñamos que sexa a nosa rede, non que necesariamente nos acaricie todo o rato, pero que tamén moitas veces nos diga no, Mari, no, aí non. É que eu creo que si ben nos conocimos en 2013, nós non empezamos a ser amigas íntimas hasta moito máis adiante, en realidad. O sea, tiñamos intimidade e levábamos ben e tiñamos confianza, pero non tiñamos unha relación íntima. E eu creo que o tópico deste episodio é xusto o que a nós nos uneu como verdadeiras amigas, que é o cambio e a transformación. O sea, estar as dúas inmersas nun proceso personal de cambio drástico, estar asumindo ese cambio que víamos necesario, uneunos moito e empezamos a acompañarnos a unha a outra. E hasta agora. E desde esa é que non paramos un minuto de cambiar, de transformarnos, de cambiar de opinión e... Joe, é guai. E nesa é guai. E nesa necesidade tamén nosa de aprender constantemente, de autoanalizarnos constantemente, que moitas veces vai na nosa contra, porque caemos un pouco somos nese... moi mentales a veces. Sí. No perfeccionismo e todo eso, pero... Claro, para min non sei exactamente cantos anos levamos nesta, digamos, nesta amistad, neste vínculo importante, pero é como... Para min, en moitísimas ocasións, o sea, coa nosa diferencia de edad, porque eso tamén é importante, para min, en moitísimas ocasións é como... O sea, fuches inspiración, e cando digo que fuches inspiración é que fuches faro moitas veces porque como,
esta tía, pero si é moito máis nova que a min e é como ten super claro as cousas, sabes? O sea, o que quere facer ou tal. Despois, a medida que pasaba o tempo, pois xa ves todo o proceso, non? Pero xa solo con eso, co coñecemento personal, con, bueno, con todo o que aprendemos e estamos constantemente aprendendo e buscando respostas e non sei que, eso é guai. E eu agradezo moito por bueno, por ese acompañamento, sempre por que vayamos da man en tantísimas cousas. E honro tamén que cada cousa que consigues e cada paso que das, como, bueno, pues estamos no camiño, sabes? E é como, o sea, celebrar o teu é como celebrar o meu tamén. Sí. Eu quero que este podcast nos sirva tamén para reafirmarnos e que ao salir del, cada unha na súa vida, porque vimos tamén dun proceso de que a vida nos sacudeu un pouco as dúas, porque claro, nós estamos a tope, pero a vida diche, pois agora toca isto. Cañonazo. Entón, cañonazo. Entón, xusto vimos dun proceso de ter que lidiar con moitas cousas fortes, as dúas, e estamos recuperándonos física e anímicamente, o sea, ya é unha realidad. Entón, espero que este encontro nos dé aliento para o desilo en voz alta recordar todas as cousas nas que creemos, a nosa visión de vida, o posible que sabemos que é todo, e nos volvamos a cargar as pilas de energía. Sí, total. Para salir disparadas a disfrutar, xa está, e xa estaría. É guai por eso. Sí. Eu en 2013 acababa de superar físicamente un cáncer, xa nin psicológicamente, pero físicamente acababa de superar un cáncer. Gracias, vida, por sempre, por manterme aquí ante todo. E estaba intentando levar adiante a miña vida, entón apunteime a un ciclo de publicidade e marketing en Lugo, que era o sitio máis lonxe da casa nese momento. E estaba empezando a volver a vivir con moitas ganas de vivir por todo o que viña, porque viña dun proceso de, bueno, de que a morte ven a saludarche moi cedo na túa vida, e iso tamén dache unhas ganas de vivir moi grandes, no meu caso. No teu caso. Claro, exacto, no meu caso. Entón, eu daí, en canto o corpo se curou, pois salín disparada a intentar recuperar o tempo perdido e máis que nunca valorando a vida, pois facer mil cousas. Entón, bueno, a música para min era un soño desde sempre, pero en ese momento aínda estaba moi lonxe para min. De feito, que era outro panorama. Era outra movida. Era outra movida. Entón, de feito, eu, bueno, estudiei publicidade ao ciclo, traballei deso, metínme na carreira, aínda dei unhas cantas voltas antes de cambiar de opinión, o sea, tampouco foi todo de repente, non? Fume a Argentina de Erasmus e aínda un ano despois en Latinoamérica decidín que xa estaba ben e que check, que eu a música é o que me levo facendo toda a vida naturalmente e que me iba a facer ese regalo tamén, non? E aí empeza todo un proceso de cambio moi heavy, que é cando coincide co teu proceso de cambio, que decides, pois, plantearte que igual non queres seguir sendo profesora, que a vida que tes non che enche, que empezas a preguntarte, é posible cambiar de vida? Ou conformome? Ou como vai o rollo? O sea, a xente como fai cando lle chega esta crisis existencial? Entón, xusto cadrou, en realidad, por aí, no? 2019, 2020, que eu deixei a carreira, tuve que empezar de cero, porque unha cousa é que che guste a música e outra cousa é dedicarte profesionalmente. Entón, ali estaba eu máis perdida que Dios. Con todas as ganas, pero, vaya, sin ter nin idea de por onde empezar, siquera. E ti aí tamén, pues, asumindo todo este cambio, despois dunha separación, encontrándote aínda a ti mesma despois de esa ruptura e planteándote ese cambio profesional e tal e cual. E aí tamén chegou algo ás nosas vidas que agora forma parte da nosa cosmovisión e é supernatural para nós, e foi os círculos de mulleres, as comunidades de mulleres que están xuntas en comunidade e en sororidade real
e se apoian nos seus camiños de evolución. Non? Nos aí as dúas entramos a formar parte dun círculo de mulleres, que é unha congregación de mulleres aleatorias que lles apetece entrar en un estilo de vida diferente no que todas estamos unidas, formando parte da vida de todas e botándonos unha man, non? Sí, Sencillamente. sí. Entón, eso formou parte dun momento moi clave nas nosas vidas, no que nós estábamos cambiando moito. E a día de hoxe nós non temos unha amistad ao uso, eu creo. Temos unha amistad moi profunda, porque tamén bebe de entender o poderoso que é ter alguén ao teu lado Sí, sí. que está sendo brújula para ti cando che fai falta, que sabe de sobra, que sabe igual que ti o teu vision board, o sea, sábese de memoria as túas metas, os pasos que vas a facer para conseguilo. Entón está aí sempre chequeando contigo. Como vas con isto? E desde dentro para fora. E como te sintes? E en que momento estamos? E viceversa, non? Que a veces os procesos de evolución personal tendemos a vivilos de maneira moi individualista e pa dentro. E nós pecamos deso, as dúas, que somos moi de resolver todas solas. Pero bueno, aquí Aprendendo. un grito maravilloso polos círculos de mulleres. Son moi necesarios. Moi necesarios. Creo que non... Creo que a nos cadrou super guai. Sí, sí, sí. Que empezamos a falar de outra maneira, a entender... Bueno, que hai outra visión de vida, que alguén che pregunta a ti que che gusta. Sí, tamén eran que círculos... queres facer? Exacto, É nos como, que o centro eran os soños, que se me olvidaba, que Claro, iso é superimportante. bien como... Claro. Cantas veces, non? Non teño. Non teño, tío. Non é, pois, se non tes, ter tes. Me dá igual o que. Pode ser, non sei, 1000 cousas. Viaxar ou ter un, non sei, ter un can, non sei. Que hai 1000 soños posibles, non? Pero que de repente empezamos a falar nesa linguaxe. Exacto, na linguaxe dos soños, é verdad. De ti que soños tes. É verdad. Que os soños poden ser moi variopintos. Sí, sí. Había xente que era, pois, o meu soño é independizarme, vale. Sí, outra, quedarse embarazada. Ou quedarse embarazada, ou que fose viaxar polo mundo, ou unha caravana, ou un proxecto de axuda, ou tal. Claro, e de repente como, joder, bueno, xa te tes que facer unha pregunta, non? Porque se non o tes, pois como non vou ter, igual tengo algún, pero non me parei a pensar niso. E despois ver que había xente que eses soños estaban en camiño, que eses soños existían e que se facían realidad. Exacto. Sí, porque xusto despois de preguntarte que soño teño, si eres quen de abrirte a escoitar unha resposta, ou inmediatamente que ven despois, normalmente, é en plan, eso é imposible. O sea, e veñenche 15.000 justificacións polas cales é imposible eso que estás pensando. ¿No? Sí. E aí sí que fai falta ese reforzo e ese acompañamento, esa reeducación. E crear eses espacios seguros de escoita, de entendemento, de poder expresar o que tes en cada momento, que alguén te escoite, que pasara pola túa situación, que é o que falamos sempre. Creo que a sabiduría ven da experiencia. Hai moitas cousas que podemos aprender, pero hai outras que non podemos aprender nin saber se non vivimos esa situación. E que cada persoa vai vivir dunha maneira, pero eso xa che dá un grado de sabiduría, que outra persoa igual non pasou por eso, por moito que empatice ou se queira poñer no teu lugar. E nese caso era como, joder, ese espacio, ¿no? Que tamén ao principio era, eu recordo que a mí me costaba neses espacios poder abrirme, compartir por esas creencias ou pensar, no, es que lo mío non é relevante, ou que me pasa a min non ten espacio para a escoita, ou do resto é moito máis importante, ou os meus soños non. Entón, eso creo que foi moi guai para nós, para... Sí, foi todo un proceso vivir esa experiencia. Para despertar aí cousas e, bueno, o sea, no meu caso, o cambio de profesión e de vida veu a posteriori deso. Non é que fose por eso, pero quer dizer que eso abriu tamén unha serie de perspectivas que nese momento naquele momento non estaban abertas. E eso é guai, o sea, crear esa rede. Sí, igual foi
a primeira vez que empezamos a entrenar en serio a idea e a vivencia de que somos creadoras da nosa realidade. Claro, estas cousas todas a nosa agora é como pan do noso día, non? Sí. Pero de vez en cando disociome mentras me escoito aquí con 2 micros e digo, igual a peña que nos está escoitando di, o sea, De la olla. non sé exactamente de que está hablando esta peña. Exactamente. Pero, claro, isto é entrar en un paradigma moi diferente, non? Está o paradigma de todo es azar, non? Está todo fuera de mi control e todo es buena suerte ou mala suerte. Pois Non é o noso. Claro, unha putada. Bueno, foi o noso Sí, claro. moitísimos anos da nosa vida. A maioría. Claro, O sea, penso distinto desde fai moi pouco. máis da mitad da miña vida pensei eso, non? E tamén nadie decía o contrario. Pero empezamos a abrirnos a espacios que decían cousas que nós nin siquiera entendíamos aínda moito, pero algo resonaba aí dentro de nós, non? E é interesante isto de asumirnos como creadoras da nosa realidade e, polo tanto, que calquer posibilidade pode ser construída. Porque eso está moi ligado ao nombre deste podcast e deste disco. Sí. A palabra salvaxe, claro, de onde veu esta taladrada toda de por que todo é salvaxe de repente en este disco? Que a veces olvídaseme que foi por isto, non? Eu encontrábame en ese punto A no que estaba super perdida, no que tiña moi claro a onde quería chegar, que era dedicarme da música de xeito profesional e que o natural para min fora ir a gravar un podcast pola mañán e pola tarde ir a gravar con non sei quen, que é o hora. Que é moi heavy, tío, porque nese momento, o sea, é heavy porque penso en retrospectiva e en ese momento, a min isto, o sea, eu tiña que visualizar durante horas para creerme un mínimo de que isto era verdade e que era posible. En ese momento, no meu paradigma mental, eso era a posibilidade máis difícil da vida, sabes? Entón, eu empeceime a inventar como un alter ego, non? Había unha Marián no futuro que xa vivía esa realidade. Entón, eu acórdome de eso, sí. Entón, a esa Marián bauticeina. E esa Marián empecei a chamar a Marián Salvaxe. Exacto. Entón eu, cada vez que tiña que decidir algo, que estaba o meu eu presente, que estaba acojonado de medo, e despois estaba como este alter ego que xa vivía a vida que eu quería vivir, non? Esta persona. Claro, entón eu empecé a relacionarme con esta Marián do futuro, a Marián que xa tiña a vida que eu quería, a Marián Salvaxe. Entón, todos os días eu empecé a falar con esta señora. Hola, señora. E a preguntarlle, mira, ti pa chegar aí, que escollestes, este camiño ou este? Mira, isto dame moitísimo medo. O sea, ir a producir con Iago Pico, que non teño os cartos, nin sei cando os vou a ter, nin se os vou a conseguir, dame moitísima cojone e creo que se me está indo a olla. Solo por ir a tomar un café con él. Ti que farías? No, vete a tomar el café con él, o sea, es gratis. Xa veredes despois como se amaña todo, non? E o disco non tiña nombre, pasaron os anos, e ao final termino e doume de conta de que o que estuvo sempre aí foi a Marián Salvaxe. Sí, obviamente. Que é na que creo que me convertí. E é guai, tío. É guai, é guai. É moi fuerte Eu eso. acórdome de eso. Hombre, claro, ti viviches todo o proceso, desde cero, desde diseñar a miña vida. Eu creo que hai unha... Ter alguén que cando ti que dices, no, eso no, tío. No, é imposible. Pero é guai ter alguén que che dice, e si sí? Xa, real. Sabes, e si sí? Porque nos vamos pensar 40.000 xustificacións para dicirnos que no. Porque eso non o fago. Por que? No, porque igual non le caigo bien. No, porque... Sí, porque non tengo porque non teño os cartos, porque porque non sei que... Claro, é como... Claro, hai cousas que unha mini decisión cada día, que despois a vida se che dirá. Pero e si. O sea, e que hai un mogollón de cousas que o que dicimos sempre, en plan, dache medo. Bien, medo, non entendemos eso. Hai moitísimas cousas que nos dan medo. Sí, sí. Pero tes medo e ganas ao mesmo Exacto. tempo, sabes? O sea, como tes ganas de facer eso, pero te estás cagando. O sea, entonces sí. Entonces sí. Medo e ganas, Medo e ganas eso, sí. igual así siempre. Sí, sí. E despois, o sea, é a sensación e o que sintes despois de tomar esa decisión
aínda con esas, co medo e coas ganas, pero as ganas son máis grandes. O que pasa é que o medo, un cabrón. Pero ao final é como esa sensación despois, no, que como, joder, fíxeno. Sí, sí. O sea, por pequena que sea a E que todo decisión, sale ben. Sí. Que iso é outra, non? Sí. Outro paradigma. Está o paradigma de que a vida é super difícil, do que me costou salir unha animalada. Sí, sí, sí. E está o paradigma de que a vida pode ser difícil, non digo que non, sobre todo se vas en contra da propia vida. No? A vida fala un lenguaje simbólico e bastante claro. O sea, deixa chafónica a veces. Sí, total. A ver. A min pásame, non? Cada 1000 anos deixa chafónica, rompe o coche, a vida fala un lenguaje De moitas increíble, non? maneiras. De moitas maneiras, sí. Fai que as cousas sean moi difíciles e non sale. Pero a vida tamén ten outro lenguaje e é o lenguaje do fácil. Eso non quere decir que nese camiño non haxa medo que teñas que asumir, pero as cousas danse fácil. Este podcast, por exemplo, se algo me animou a seguir adiante con el, é que tiña que coordinar 5 agendas, 6 agendas, de 6 personas con horarios moi ocupados, non sei que, e todo se dou. A primeira, e super fácil, sabes? Non houve ninguna resistencia. Xa. Entón é como, voume gestionar as miñas propias resistencias porque a vida non mo está mo poñendo en Moi bandeja. fácil. O sea, solo teño que decir que sí. E asumir as consecuencias, ¿no? E é guai. E se non vai ir por outro lado? O que pasa é que a veces controlamos moito. O sea, que nos pasamos o control, o sea, como controlas moito. Vou No, contar unha cousa para que non- va, teño aí podo facer unha tesis desa situación, sabes? En realidad é como cando a xente fala, cando se fala moitas veces de fluir, que claro, queda moi bonito. Non quere dicir que nos justifiquemos e que en todo nesta vida sexa fluir, flow in the wind, no. Pero moitas veces sí. Quer dicir, ti tomas esa decisión ou fas esa acción e xa está. O sea, despois non podemos controlar que coño vai pasar, ¿no? Despois desa decisión. Pero nós xa estamos pensando, claro, pues ahora tiña que pasar esto. E eso non pasa. O sea, que igual non pasa porque ten que pasar outra cousa que é mellor. Pero, bueno, aí vamos. Sí. Estámoslo facendo ben. Sí. Ni tan mal. Olles. Bueno, este episodio vais a seguir poñendo super profundo, xa o sei, E xa estaría. porque así somos e que maravilla. Entón, para cortar un pouco a profundidade e poder botarnos unhas risotas polo Venga, medio, preparei un pequeño sojo. Vale. Necesito aquí aos meus axudantes de produción. Preparei un pequeno xogo para que descubramos, hai unha competición en realidad, para que descubramos se realmente somos verdadeiramente superamigas, ¿no? Ah, vale, vale. E ver cal das dúas sabe máis cousas sobre a outra. Ah, vale. Vale? Entón, vannos Ai, me encanta esto. a preguntar as mismas cousas e cada unha ten que responder sobre a outra. Vale. Entón, despois, pues nada, responderemos, non sei, enseñarémolo a nós e a cámara. Ai, que fuerte. What the fuck. Venga. Ahora falta de fondo así como unha música sin copyright ou así. Ton, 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 ton. Bueno, tiña que haber feito algo, non me dei conta, de verdad. Bueno, nada, despois ponemos aí unha base musical del YouTube. Estás preparada? Ti crees, quen crees que vai a sí. ganar? A ver, as dúas somos de competir, pero nesto no... Eu opto por un empate, creo que vai a estar Que non sei que peleacosa. preguntas son, que a ti fixéchelas. Pero intentei non contestalas. Vale, vale. Para que fuera... Vale. E incluso algunhas que decía, creo que ni lo sé, pero para estar en igualdad de condicións. Vale. Bueno, pues no sabemos. A ver. Avanti, maestro. Tin, tin. Cantas exparellas tivo cada unha? Apodos se valen tamén. O número, ¿no? El número, teóricamente, sí. Déixame pensar, porque lle sei os apodos a esta xente. Ti, tu, tiruriruri, tu, tiri. 1, Despois 2, aquel. vino... 3.
Y después yo creo que no se me olvida Pedrín. ninguno, pero no sé. Es que, a ver, é que despois de terminar parellas, claro. Venga, yo... Es que no sé. Sí, a ver, yo en realidad solo tuve bueno, ahora lo comentamos. Venga, voy a... Venga. Hay que justificar la respuesta después. Ah, sí. Eso es 0,25 de puntuación. Vale, pues luego esto, venga. Sabes, xa? So nice, sí. Sí, preparados, listos, Estás ya. ya. 3. Eu tiven, sí, Pablo, Iván y Alberto, sí, perfecto. Sí, tía, bien. Qué bien, tía. Sí, ¿y tú? Eh, ¿Falta alguien? no, creo ¿No? que no. Creo que ven. Es que o meu recordatorio Diría. era skater, guardia civil, postman y pastor. Sí. Claro, bueno, es que no medio hay ahí cosas. Está bien, 4. Vale, Check. venga, check. Ah, bueno, ainda borro bastante, ben. Hostia, pues sí que me acuerdo, 2, 3. Que boa, So tía. nice. Pois tiña dudas de se te ibas a acordar do primeiro, porque era tan de adolescencia. En plan, que non compartimos Sabía esa que etapa. había un, pero digo, pues pongo un, porque eu que sei, non boa. sei. Como se chamaba xa, non sei. Siguiente. Data de nacemento completa da túa amiga. Yo es que no lo tengo Aquí muy siempre me claro. confundo. Ahora estamos no 25. Yo también estoy votando mis matemáticas malísimas. ¿Tú cuántos tienes? No se puede decir. A ver, vamos a ver, María. ¿Por qué no sé matemáticas? É como que fai as contas cando pagas, sabes? Dios, con la... A ver, espera. Voy a hacer una cuenta. 2025. Qué guay poder... Mira, puedes hacer a cuenta na pizarra, está guay. A ver. Ahora estamos no 25. No... Vale. Soy malísima para los números Venga, en yo- directo. O sea, check. es una presión horrible esto. Espera. Pero Vale, sí, bien. de ciencias non somos. Creo que fixen ben a conta. A ver si es verdad. A ver. Telo, tío. Sí. Preparados, listos, ya. Sí, o meu está ben. Veo no. O teu... Pero bueno, me viene bien. O sea, En que ano naciches, tía? Non, me cago en la... Ah. Esta sabía que iba a fallar porque, joder, puden haber feito a conta en casa, pero ves, quisen ser boa amiga. en realidad son millennial. Al límite, pero millennial. Vale, vale. En cantos sitios viviu cada un ao longo da súa vida? Este es un pouco follón. Sitios de vila, de ciudad. Sí, ou países, vaya, pero sí. Porque eu, non sei, vou ir apuntando cousas porque senón olvídome. A ver. Aquí viviches. Aquí... ¿Y dónde más podeches vivir? Eu solo me sei estos. Veña. Venga, Listo. sí. Eu digo 5. A ver, que apuntaches? Na casa túa, En que casa onde miña? naciches, Ah, con meus pais, claro. Ai, sí, es verdad, sí. en Lugo, En Lugo? en Pontevedra, Sí, agora aquí en Santiago, Sí. en Argentina, sí. vais? En Suiza nacín, Ah, é verdad. en chis. Vigo vivín tamén Ai, é 8 verdad. meses ou así.
E ya estaría. Sí, e ya estaría. Eu apuntei C, por ali viviches, non? Sí, Cando un corrabas ano. en Carnota. No Cebreiro chegaches a No. vivir? Non, vale. Ue. En Lugo, obviamente, Santiago, e foi o que apuntei. Viviches en algún En sitio Atenas. máis? En Atenas, es verdad. Bueno. E despois bueno, de profe viví en moitos sitios. En máis sitios? Ah, pois non me acordaba de máis. Donde máis estuvestes? O que pasa que períodos máis ou menos cortos. Onde estiveches máis? Onde estuve? Na Guarda. Ah, vale. No, non me acordaba para nada. No, que eso é difícil que saber. Como... Next. Se tivera que dicir un artista favorito, cal sería? Check. Sí, eu creo que ti lo fácil. Pero eu non o llevo tan fácil contigo, pero vou tirar por este. Bueno, que tampouco sei se o teño eu. Xa, pero bueno, Si si nos estuvésemos jugando 6.000 euros, diría este. Telo. Sí. Bobby Jones. Sí. Sí, diría eu. Sí. Sí. Muy bien, Mari. Esto borra súper ben. Sí, verdad. Muy realizado. Cal é a súa mascota ideal? Fai un debuxo rápido. Unha mascota real, non? Sí, bueno, imaginaria xa me parece moi complicado. Un debuxo rápido. Ah, pues... Bueno, a veces me sorprendo de ben que debuxo, tío. Eu diría que esta a túa mascota. Ideal. Ideal. Tupi, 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 tupi. Tupiruri, tutiruriro. Ya está. Preparados, listos ya. Un gatito. Sí, o meu é un can, Sí, ¿no? obviamente. Sí. Es que eu creo que sí. Gatito. Bueno, vamos bastante... Bueno, empatadas no, vou perdendo, ¿no? Empatadas. Seamos realistas. Alguén Sí, vai vai levando a perdendo. conta. Ah. Sí, vale, bien. E eu Oh, vou que perdendo, ben. ¿no? Vale. Sí, pero veña, teño que empatar esta movida. Que expresión solemos dicir a grititos cando nos vemos e saludamos? Ai, ai, ai. Cando nos vemos. Eu que sei. Todo eso decimos. Cando Nos nos últimos vemos. tempos. Cando nos Non vemos. sei, eu creo que o último ano. Sempre que nos vemos gritamos algo. E non te doi máis pistas porque vai perdiendo. Isto é o que pasa cando te quedas en blanco. Cando nos vemos. Mari. Ahora estou pensando que dixemos hoxe pola mañá. Todas as nosas onomatopeyas. Ai, ahora mismo non sei. Bueno, esta voy a perder. Pois pensei que esta era un punto fácil, Mira, me No, tiene en seguro plan que é punto fácil para las pero- dos. Pero... Non sei. Voy a dejar esta, pero esta non é. Dices? Sí, creo que Igual sí. Venga. Preparados, listos ya. ¿Y qué me estás pensando en plan? ¿Qué coño? Ah, vale. Tío, siempre en plan, Amichi. Sí, es verdad. Bueno, Mari tamén sería, pero sí, Amichi. Sí, Mari. No es que como nos chamamos igual, pero sí, Amici. Vale, empatadas, ¿no? Oficialmente. Competitivas. Cal foi a primeira profesión que quixemos ser de pequenas? A primeira. Aquí me voy a lanzar a la piscina, así a lo loco. Pero por unha cousa que dixeches unha vez nunha conversación fai mil anos. Pero... Hombre, yo... Sí. Venga, check. ¿Sí? Si é outra cousa... No era la música, te lo digo así como... no era la música. Te doy una oportunidad. No era la música. O sea, facía música desde que nacín, pero Era outra cousa. é que claro, a peña non, eu creo que a peña non me daba esas opcións, entonces eu decía, vale, pois do que me decides, esta cosa me gusta. Bueno, aparte que estás na etapa na que cada día dis unha cousa diferente, non? O sea, pasas por todas as profesións na mesma semana.
O sea, la música es un 0,5, nos vale. Vale. Porque en realidad... Bueno, diría, sí, vale. Ahora xa sabemos que non é, pero bueno, non sei. Que eu recorde, O sea, a música sempre estaba como opción, pero... Sí. Pero de súper, súper pequena... Venga, Preparados, listos ya. ya. Profe, pues no. Ti, ¿esto es verdad? Sí, sí. Ah, qué guai. No, eu de súper, súper pequena decía que quería ser cociñeira ou arqueóloga. Ah. Sí, elaborado. Estaba obsesionada co antigo Egipto, regaláronme un libro e pasábame as tardes con un pincelito así nas pedras Arqueóloga, buscando huesos. Uy, a la vai. Arqueólogo. Venga, Fouchi, que hai que remontar, Vamos. Non me dejes ganar porque... Estou perdendo, eu non. Que talento oculto ten a tua amiga que poucos coñecen? Este é complicado porque eu tampouco a pensei. Talento oculto. Bueno, en mi caso es fácil. La gente no lo sabe. A ver. Y tú lo sabes. ¿Y tú qué Pues tal? que talento oculto. Oculto para os de fora. Vale. Pero que de ti sí que non sei como lle. Talento oculto. Vale, me puedo poñer esto. Hai que poñería outra cousa, pero non se responde moito coa pregunta. Bueno, se non despois digo. Si non salen as preguntas, digo igual. Vale, non se me ocurre nada, entón puxen isto, que creo que sí que é un talento oculto, o que pasa que levas tantos milenios sin usalo que creo que está moi apagado. Pero é un talento que está ben recordar. Ah, ¿Estás sí. preparados listos ya? Sí? É que eu creo que eso sí que... Hombre, isto Marian é Masterchef. De feito, dixenlle que quería apuntar aos castings, pero non quere. Pero cociña que flipas. Animalada. E eu puxen organizar despedidos de solteiro. Ah, eso sí. E oficiar bodas. Ay, mira, sí, tía, esa sí que era oficialmente. Ay, sí. Oficiar bodas, sin duda. Ah, pues otro non me talento. acordaba de eso, ¿ves? Qué guai. Pero Masterchef, por suposto. Que obxecto ou actividade considera indispensable na súa vida diaria? Obxecto ou actividade. Vale, Poderíamos coincidir, eu creo. sí, Pero vale. Sí. Libreta ou axenda? Sí, Ou sí. ambas las dos? Sí, libreta, por supuesto. Siempre pegadas a unha A libreta. todos aí, lados. Escribindo as nosas pensacións. E vou con mochila a todos lados, eh? Ellas filósofas. Leva mochila, o sea, maleta e a mochila petada de libretas. Como si fuera escritora. Cal é a súa maior manifestación profesional aínda non cumprida? Que non, aínda Que non. aínda non cumplimos. Hombre. Aquí hai varias. Podría ser. No sé si ahora mismo... Bueno, ahora explico. Claro, que iba a poñer o Grammy tamén. Es bien. O de concerto, non sei se ahora mismo. Sí, hombre, eso sí, obviamente. Concerto do Wizzing, non sei se ahora mismo. Grammy sí. Un Grammy. Un Grammy sempre está ben, eu que sei, non? O, bueno, o... E un Goya, e un Mestre Mateo, Claro. un Óscar. sempre No, está pero ben. tamén poden ser eses de música. Claro, De canción, banda sonora, música tamén. original. É verdad. Eu creo que Un podemos featuring. ir ao mesmo... Claro, ir ao estar ir á premiadas. gala e ganar as dúas. Eso es bien. Son nice. E mencionarnos aí nos premios. Claro, obviamente. Gracias a miña amiga María Ponte. Que está aí sentada. De que logros te siente máis orgullosa a tua mellor amiga? Pues que aquí hai mucho... Pode ser un abanico moi amplio. Logro así palpable, ¿no? Eu Falamos. que sei, o que? non sei. Puxenas e intentei non pensalas moito. Eh, De que logro se sinte máis orgulloso a Fouchi?
É que ninguna das dúas o ten claro siquera en sí misma, eu creo. Pero bueno, vou poñer algo actual, vale? Non ten Venga. que ver co profesional. Venga, ya. De vivir da música, sí. Y todo eso, y todo o que eso conleva. Sí, eu puxo algo máis cotidiano, que ter relacións sanas. Exacto. Que igual non é tan grandilocuente, pero en realidad é Sí que- super grandilocuente. Sí que, sí. É super complicado. Súper logro. Super logro máximo. Queda algo aí? Que é o máis estrano que fixemos xuntas en público? Esta sí que... Hostia. O que máis extraño que facemos xuntas en público. Ai, que risa. Venga. Non sei se as persoas aquí presentes fixeron o legado do tibu. No. ¿Sí? No? Sí? E sí. Legado Nos fixemos... Bueno, ela veu a gravar o meu legado do tibu nunha fonte en Lugo, no medio aí... Na Fonte do Rei. Na Fonte do Rei, e aí saliches nominada. Que boa, tío. Dios, foi dos trends máis absurdos. Os trends analógicos de antes, No, sin e puto aparte, sentido. o sea, Más guais, o sea, non pudo ser un fenómeno que mundial máis guai, Y tío. aparte que todo el mundo se sumaba. É que foi mundial. Mi vida todas. Ahora compartes ya alguien algo y pasan de tu culo, ¿sabes? O sea, nadie fai nada. Y ahora, y daquelas era como que todo el mundo a bañarse en auga fría. Veña, pues nada. A lo loco. Era super guai. Por tibu, y si non facías o tibu, Unha comida pagaban ou unha algo, ¿no? mariscada. Sí, A mí qué nadie me la pagó, pero creo porque todas aceptaron. ¿Sabes? É super guai. Se a nosa relación fose un paso de baile, cal sería? Ah, e isto é, hai que facer o paso. Hay que facelo. Hai que realizar o paso. O sea, no dibujarlo. Realizar el paso. Piensa en un paso da nosa relación, ¿no? Era, que xa non me acordo. Sí. Si a nosa relación fose Fora un paso de baile. Cal sería? Vale, eu xa sei. Uy. Home, una... Venga, dale. Facemos ao mesmo tempo. Ah, ao mesmo tempo, espérate. Déjame pensar. Tin, tin, tin. Vale. Preparados, listos, ya. ¿Qué es eso, tío? Sí, ese me vale. O sea, con cabeza así, de este rollo. Pim, pim, eso sí. É que bailamos fai anos, en plan, un coreo de Beyoncé, e era moi No, gracioso. unha no. Around the world goes. Unha around no, the world. moitas. Era guay. Estou en empate, clarísimo. Pati. Con que meme vídeo viral nos reímos sempre? A ver, ahora está Melody aí dándolle fuerte, Xa, é verdad. Y Montoya, por favor. É verdad. Pero- Pero de antes, claro, escribían as preguntas antes. Con que meme o vídeo nos rimos sempre? Bueno, non sei se sempre, pero é un que si pensamos en ese nos carallamos moitísimo. A ver. E nombraches antes algo relacionado con eso no podcast. Algo relacionado. A unha persoa relacionada con ese vídeo. Bueno, eu estou pensando en ese, pero hai moitos probablemente. Bueno, a ver si é esta. Meme o vídeo, ¿no? Sí, un vídeo así gracioso destos, virales. Ai, xa sei. Creo que xa sei. Veña, dai. 1, 2, 3. Pensá en Dios. Non sei se viste este vídeo. Ese era- Bueno, a influencer esta galega Esta que se chama Tamara, Tamara, da que falei da que antes. falábamos antes. Tamara, non sei que. Tamara, si queres invitarnos ao teu podcast, Que ben me cae esa chica. Avísanos. Esa chica estaba ben na nosa pandilla. esa... Ten un vídeo con súa abuela. Bueno, tengo vídeo primeiro do dentista. Sí, que ten o foi vídeo como do se fixo dentista. Primeiro, e tengo o da abuela. O da abuela é buenísimo. O da beca e tal e O cual. da beca e o de pensar en Dios. Pero despois fixo unha felicitación navideña con súa abuela, así super maior. E a abuela di cousas e non para de gritar polo E medio. o Papa, non sei que. E pensai en Dios! E ponse como moi intensa. E pensai en Dios, hai que pensar en esa Dios. señora é magnífica. Se o seu funeral fose unha festa temática, como sería?
que isto non lo descartamos. Xa non lo descartamos en absoluto. Unha festa temática. Vale, xa sei. Me lo invento. Festa temática. Pues que Obvio, hai preguntas sobre as que nunca pensamos, ¿no? aquí tengo dudas. Venga. O sea, o que me farías ti? Porque eu si morro telo que facer ti, entón tes que pensar ti na temática que vale. me honraría. Estas. Ah, bueno, sí, vale, podería facelo. Ya. Ah, bueno, sí. Sí, esa es bien, unha flamenco. E a túa sería... non Estaríamos sei en ben. plan, ¡ole! Hippie. ¡Que se ha muerto! ¡La Exacto. Marian Fose! ¡Ole Ya que estaría, ole! ya estaría. Tucu, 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 tu. A túa sería hippie tamén brilli. Aí tería unha dicotomía aí Por qué? importante. Como diría Melody. Importante. Una diva Por favor, no. O sea, Podemos. no puedo con ella. O sea, Queda algo por aí. querémola. Veña. Fai un xesto facial corporal típico da tua amiga. Que non me acordaba ni eu. Este facial corporal. Algo que fajamos sempre como gesto. O sea, Eu ti. non sei se me vais... E eu de ti. Ti. Sí. Ah. Es que este no es gesto. Bueno, podría Telo. ser. Venga, dale. Sí. Facémoslo a cámara. Sí? No, a ver. Sí. Facémoslo a cámara primeiro e despois a nós. É que o meu non é un gesto que fagas todos os días. Como un... Non sei, unha gesticulación facial ou algo que faja todo o rato, non sei. Ubicas algo? Que fagas todo o rato. Sí, non sei. Ou co corpo, non sei. É que eu non me vexo a mí misma, non sei decirche. No, ahora mismo no. Non caes? Vale, pois fajo o que creo que faz todo Venga. o rato. Siempre haces eso, acabas de facer. Que fixe? Pois como unha... Como Ah, levanto unha cella. Pero Así sin non me das querer, como fago se sin querer. No, iba a facer este de que fas de... Tengo marca, verdad? Ah, tamén nos vai. Tengo marca. Obsesionada coa marca. Bueno, como quedan aí as puntuacións? Ganei eu! ¡Hala! Por canto? Por moi pouco, non? O que? Por unha. Ah, Bueno, por bien, unha, amichi, bien. vamos, amichi. Vamos, Miki. No, non sabería decir un xesto que fagas. No? Faralo e direi, ese. O sea, pues a Pero próxima vez ahora mismo fijarémonos. no. Qué boa, tío. Bueno, pues, qué maravilla. Como molan estas movidas. Bueno, necesito antes de volver a poñernos profunda beber un chopo de ajo. Como bebés. Y ver qué había por aquí en estes apuntes do pasado. A ver. Ahora voy a cantar Melody Torres. Sí, eu tamén na miña cabeza está todo o tempo Melody, que ahora mismo está a punto de ir a Eurovisión. E está moi viral. Hola, hola, hola. Vale, entonces, vamos a adentrarnos a falar directamente. Cada episodio está tematizado en unha temática que ten relación cunha área do disco. Sí? O disco ten 5 áreas e vamos a facer 5 episodios do podcast. Sí. Entón, este episodio é sobre unha área que é a área da transformación e o cambio. Xa viñamos falando deso e introducindo todo isto, pero ahora pues, falaremos un pelín das cancións e eso levarános a cousas e así, maravilloso. Entón, falando de momentos e cambio así fortes, que momentos duros recordas na miña vida que ti estuveras aí acompañándome en todo este proceso? Que eu estuvera. Sí. Cando Borja se foi a Brasil, Wow, literal. eh, E cando entré a gravar o disco, cando entraches a gravar o disco, con un berenjenal sentimental al mismo tiempo. Diría ese, Bueno, así. real. Como
que perdurara no tempo ou que fose así moi heavy, Sí, moi sí que de foi moi sufrido. shock e de tal. Increíblemente. Diría ese... Sí. Creo que sí, o resto... Non... Bueno, eran épocas de retos no camiño, así, Sí, sí, solo sí. profesionales ou Sí. así. Sí, estuvo tamén o cambio de deixar as escolas de música onde era profe e Sí. tal, que tamén, o que pasa é que me levou moito tempo decidilo e tomar a decisión. E non foi tan traumatizante, desde logo. Pero sí. Bueno, que maravilla. Pois nada, este episodio está formado, cada área do disco está formada por 4 cancións, 3, 4, 5 cancións. En este episodio temos un interludio, que é un audio de abuela cantando. A parte disto xa está publicado, entón mola, a xente poderá saber de que estamos falando. Despois está Alas, que tamén está publicado. Child, que é unha canción que non saleu, creo. E Exixencias, sí. Entón, bueno, empezando polo audio de abuela, que o metín aí mezclado co videoclip de Alas e así, tráeme un pouco que falemos de cantas cousas heredamos. No? De toda a herdanza, en este caso de un soño que foi pasando generacións, un anhelo non cumplido, no? Miña abuela cantaba 24/7, facía moitas máis cousas que min, actuaba, bailaba, genial, pero miña abuela naceu en 1924, xa fai uns anos que se foi, e encantaríame poder preguntarlle e ter esta conversación con ela ahora de si en algún momento ela se planteou siquera dedicarse a isto, como unha posibilidad. Encantaríame saber a súa resposta. E si como nena, pois como todos, tamén soñou, ou se nin siquera, non o sei, a verdad. E ese soño pasou a miña nai, que tamén, pois desde pequena foi como a primeira profesión que ela quixo ser e que sempre lle acompañou, algo que tampouco se realizou, e eu nasín cantando e bailando e xa con esa chispa irrefrenable de que a miña vida dependía de leválo a cabo e senón que me iba, non? Era xa como algo necesario para facer. E no teu caso, sintes que soños sintes que heredastes do teu clan? Non teñen por que ser soños profesionales. Que cousas sintes que heredastes do teu clan? Que información hai aí? Non sei se, o sea, soños como tal, seguramente haxa alguén anterior a min cunha vena artística importante. Así que eu coñeza de primeira man o que alguén se falara diso ou de tal, non teño consciencia, tampouco creo que fose así moi posible ou capaz de ver. É verdad que na miña casa hai moita xente dedicada ao ensino, Sí, mazo. non sei se como soño ou non, Mazo. e Que a veces as profesións tamén son como unha reparación do Sí. transgeneracional, non? meu bisabuelo creo que era profe. Que guai. Bueno, sí, diría que sí. Non era profe como pode ser Sí, hoxe sí, e tal, bueno, pero era desa como que época. sabía Sí, ler sí. e escribir, entón ensináballe ao resto de xente do pueblo e ou da aldea, porque non era un pueblo. E que heredamos tantas cousas. O sea, como soños, supoño que haberá alguén aí atrás ou antes que a min que tiña eses anhelos ou que os tiña, non o dixo nunca na vida e yo estoy aquí en plan, hola. Pero sí, hombre, heredamos por 3.000 cousas distintas das que non somos conscientes tampouco. Sí, nós con a abuela tuvo demencia así, moi avanzada os últimos anos da súa vida e con ela vivimos un proceso moi particular de tomar consciencia de como a arte en este caso e a música en este caso é como a xente que nos gusta é o noso ben máis preciado. Tan preciado é que ela olvidouse de todo menos de De cantar. cantar.
sea, e isto é moi heavy. Porque, claro, pasou por fases, non? Acórdome, cando empezou a olvidarse de nós, viña abaixo á casa, timbraba, abríalle miña nai, que a súa filla non a reconocía, preguntáballe, hola, viña a preguntar, aquí non había unha rapaza que cantaba? Sí, que súa neta, non? Non se acordaba. Sí, ai, está en casa? Sí, está, espera que cha chamo. Ah, genial, pois eu era por si a ela estaba libre e si lle apetecía cantar un pouco comigo e tal, non? Hubo como toda esa primeira fase. E despois, cando se foi pues, aislando un pouco máis en sí mesma, perdendo a capacidade de relacionarse, empezou a cantar desde que se levantaba pola mañá hasta que se deitaba. Pero tipo radio, sin parar. Sin parar. Todo o día. Todo o día. Entón, esta persona olvidara palabras, obviamente, o sea, si isto se chama árbol, pues xa non sabía decir Pero árbol. cantando, sí. Pero acordábase das letras que cantaba cando era pequena. Despois, co deterioro dos anos, deixou de acordarse das letras, entón tarareaba e estuvo, eu non sei, anos tarareando 24 horas. Que había que ir a mollarlle os labios. Ai, Dios. O sea, e a min isto é como que dixo, Dios, é moito máis poderoso do que pensamos. As cousas que amamos. E que, sabes, e que sobreviven a todo ese deterioro cerebral, pues, non sei, estarán nas neuronas do corazón, pero é moi fuerte, sabes? E cando saquei alas co audio de Abuela, a canción saleu en bastantes radios e así, e decía, jolines, en plan, si a Abuela, ou desde onde está, escoita, que acaba de salir na radio, Home, creo que fliparía en colores. E era super bonito, non pola ilusión de decir, salín na radio, que en outro momento e con outra canción podría ser. Pero todo o rato, cando escoitaba, decía, jolín, Abuela, que estarás aparte é pensando? un audio moi En plan, é como, conseguímolo, É estamos un salindo as dúas, un non? audio moi bonito ese. Sí, é guai. É guai. Bueno, todo está ben. E Como en peche de ciclo, sí, é guai. aparte, bueno, seguramente este dicindo, joder, salgo na radio por fin. O sea, anos despois ou cando sea, ¿no? Pero tamén é unha maneira de honrar a memoria, a nosa memoria e a súa. É moi bonito. Bueno, creo que a música tamén ten esa capacidade de... E despois, a vista está, ¿no? Que alguén non é só tua abuela, canta xente hai que padece No, sí, sí. Alzheimer ou tal e lembran cousas de moi nenos ou que de repente lembran tocar o piano ou lembran cantar ou lembran... Eso como algo hai aí que non vai moito máis alá. O sea, da igual, pola información que se guardou no hemisferio que lle corresponde ou emocional ou tal e eso mola. Está guai. Sí. Pois sí, sale miña abuela cantando unha canción de misa de cando ela era super pequena. Despois empeza Alas, que é unha canción que fala xusto de todo o que levamos falando en todo este episodio, que do momento no que decides cortar drásticamente con todo o anterior, o sea, no momento en que te permites escoitar que xa non queres máis isto e xa non podes deixar de ver esa posibilidad porque xa te escoitaches a ti Xa mesma. non hai posibilidade. E en ese momento agresivo, porque tes que romper con todo, pero xa decidiches que sí e que xa dá igual. Xa dá igual todo que arda e... Cagazo. Sí. Despois sintes de guai. E é como Cando a escribín non pensaba en nada en concreto. O sea, non pensaba en ninguna experiencia, non tiña nin idea nin por que a escribía, non? Pero sí que é verdad que esta sensación de fondo ven marcando as nosas vidas. Estes últimos 5 anos, moitísimo. É guai tamén que ti, cando escribiras, non tiveras ningunha referencia, en plan, pues... E despois no que se convirte, sabes? Que vaya co audio da abuela, ou co videoclip, Sí, sí. con esa, bueno, con ese trasfondo, que sea, é guai. É dicir, que igual de principio nos parece que algo non está escrito por algo concreto e ao final colle unha forma Eso e un son os misterios da vida, significado, super guai. sí. Outro día
onte nunha entrevista que lle fixeron a Xoel López, claro, el decía que a súa canción Lodo de repente ten como unha porque se escoita moito máis e ten moito significado pola Dana de Valencia e todo eso. Hostia. E claro, e el decía, se adquire un significado para alguén de repente, despois de moitísimos anos, dice, cando igual non se escribiu non se escribiu por eso, Sí. pero Hostia, qué boa. que de repente empezan a collela porque ten ese significado, porque, pois eso é guai, dice, para eso é a música, ou a canción, ou o que era que sexa, pois xa ten a súa función, Total. e soltala e a donde vai a parar, pois non sabemos. Total. Entón esta tamén con Alas é un pouco iso, que cando ti escribiches como non escribín por nada concreto nin con esa intención, e agora unha vez que tal, pois eso, vai ligada ao audio da abuela, moi relacionada despois tanto a letra como o vídeo colleron unha forma Sí, moi guai. a través do vídeo quixen contar unha historia personal que igual que en ningún momento compartín, aínda que ti sabes de memoria. Quixen volver aos coles porque, bueno, sinto que nasemos super puros, cheos de energía, de ilusión, de vivindo nesas infinitas posibilidades nas que tuvemos que reeducarnos na nosa adultez, para volver aí. Pero sinto que antes, xa non digo agora as cousas están cambiando, están empezando a cambiar. Pero antes o cole moitas veces era un paso para atrás a nivel humano. O sea, tiñas que empezar a encaixar en unha caixa, se te salías desto pa ben ou pa mal xa non funcionaba, depende un pouco obviamente o profesor que che toque, pero o sistema non apoiaba moito as formas, solo se valora a memorización e nada máis ten sentido, e eu cando iba en segundo de primaria, os primeiros anos da miña vida tive un tutor da nosa clase que, tiña unhas ideas sobre a educación un pouco extrañas. Eu era unha nena extra ilusionada por aprender, que eu sei que é algo que se sale do común tal como está montado o sistema, Creo que é algo natural en todos, pero eu tiña ese natural amor polo aprendizaje, iba contenta todos os días ao colegio con ganas de aprender cousas novas. E todo facía super rápido e ben e tal, entón acababa todo super rápido. E el castigábame de brazos cruzados o resto das horas. A min e a todos. O sea, tiña como unha consigna que era brazos cruzados, nenos de 7 anos. E así estábamos. Moi heavy, entón. Claro, eu empecé a chegar a casa chorando. Pero eso todo día, toda mañá. Sí, sei como lle cadrara un poquito, era unha movida así un pouco loca. Que ahora pénsalo e dices, o sea, a AMPA dos pais volvese loca, sabes? Sí, se volvería loca. Pero aparte, e entonces todos os nenos aceptaban a movida. Claro, é que isto é outra. Eran outros momentos tamén e eu creo que ahora juzgase un pouco máis, que está facendo o profesor co meu fillo na clase. En ese momento igual a figura do profesor seguía tendo un poder e a xente delegaba, era como xa está, non? O sea, non todo o mundo se tomaba tan en serio ou o que sea, e non todos os nenos eran tan intensos como a min, se o tomaban eles tan en serio tampouco. Os nenos non eran iguales. Claro, o sea, a min non eran levábame iguales, tampouco os pais eran iguales. Claro. Quer dicir, os pais. Outro día ainda falaba con... non sei con quen era. Con Diego falábamos deso e dice que os nenos de agora son os fillos da miña xeración. Claro. Que, por unha cousa ou outra somos xeracións coas súas cousiñas, que pretendemos que os nosos fillos igual non teñan a mesma educación que recibimos nós ou de moito máis de escoita, todo iso. Con respecto ao cole, pois claro, o cole evoluciona, non lle queda outra. Evoluciona coa sociedade, cos nenos e coas familias. É verdad que agora, claro, as familias a día de hoxe están, non generalizamos, pero máis implicadas ou máis
conscientes de Sí, ou da igual importancia da... sí, teñen algo máis de parte, a veces igual demasiada, pero, bueno, que antes non había. Sí, sí. Ou había, pero era o básico, non había tanta. Entón, claro, como é agora? Ahora mismo non lo sei. Non lo sei, non tengo ni idea. Pero que ten que cambiar, sí. E que cambiou, obviamente. O Sí, sea, sí. en Pois cos anos. o videoclip nace de un comentario que lle fixo este profesor nunha tutoría a miña nai. Claro, eu chegaba a casa chorando, super frustrada, non sei que, entón miña nai dixo, non sei, que raro isto que me conta. E pide unha tutoría con este señor, este ser humano, Esta persona. esta persona, é verdad. E el díxolle, entre outras cousas, a Marián non se lle poden dar alas porque senón voa. Foi moi E poeta. encantaríame ver a cara de Foi miña moi nai poeta cando lle en dixo ese tal, momento. É unha forma de decirlo, ¿no? Moi poética, de decir unha aberración moi grande. Sí, sí, obviamente, pero é como... Non sei. E claro, a partir de aí, claro, a min influeume moito todo o que vivín no cole, moito, moito. E sí, necesitaba facer un acto de rebeldía. Bueno, este disco é todo o rato, ¿no? Eso, revisitar momentos sí. e mandar todo E candela. patas arriba e cambiar todo. Entón foi guai, porque volvimos ao cole, a un dos coles aos que eu fun, de primaria, puxemos todo patas arriba, veu Jimena, que é unha nena de 9-10 anos, increíble. Que baila como os anxos. Que baila increíble, que tamén ela internamente estaba vivindo unha situación no cole moi parecida, por ser unha nena de características moi similares, sabes? É como que nos víamos moi reflejadas a unha na outra. Entón fomos ao cole a romper o mandilón rosa, a tirar con todo, a borrar o encerado e a poñernos a bailar, que é o que nos gusta, e a ser auténticas, sabes? En plan, entón é como facer un reforzo do importante que é que acompañemos a infancia na súa expresión genuína, o sea, esa xente xa ben completa e só temos que estar aí de fora como maravillándonos e guiando un pelín, pero e dicindo, guau, que pasado, ¿no? Foi guai, porque para ela, o sea, para min foi guai vivir esa catarsis 20 e pico anos despois. Pero para ela, con 10 anos, Xa, xa. ela que fixo no momento en que lle estaba pasando eso no cole, foi a un cole e ela decíame, pues no me puedo creer que vaya a poder hacer esto en un cole. En plan, tirar todo, romper todo, poñerse a bailar, que é o que máis me gusta e tal. E, jo, foi precioso. A verdade é que mentras había ela tan contenta, dicen, vale a pena toda a Solo inversión. eso. Claro, solo eso. O mini impacto que pode ter na súa vida isto, o día de mañán, cando sea maior e mire atrás, é guai, en realidad. É super guai. Home, evidentemente é unha... Para ela será unha semente, non? Espero, quero creer. Porque... Sí, aí está No, plantada. o sea, como... en todos os sentidos. Quer decir, gravar un videoclip, facer eso nun gole... Sí, sí. Algo, por pouco que sexa aí nesas edades que son tan esponxas e Sí, sí. todo suma... Joder, bo, é guai. E que para ela, si, por pouco que sexa, si hai un cambio de soñar, de posibilidad, de tal, pois xa estaría. O sea, xa ten feito o traballo, o vídeo e a canción, sabes? Sí, sí. Con ela ou con calquera, pero porque probablemente para ela ao salir no videoclip supoña tamén unha inspiración igual para outras nenas Sí, 100%. ou para 100%. un neno, quero dicir, Sí, sí, sí. porque teñan esa ansia ou que digan, joder, pues está salindo bailando nun vídeo, non sei. Nunca sabes, porque ao final si pensamos en... Eu penso cando vi a tele de nena a xente que cantaba e salía tal e eu decía, joder, esta xente está cantando na tele. Digo, yo non sei por que non me mandan aí, sabes? E deso acordaste. Sí, sí, O sea, do que 100%. como vías esos programas e o que supoñían coa para ti, fascinación, lo sabes? que sea. E eran xente que, bueno, por aí, polo que sea, estaban ali. Sí, sí. E eran da túa edad e non eran nada diferentes, só que estaban ali. total. Entón nunca sabes canto pode cambiar o que ves Sí, sí.
polo que sea, ou incluso no seu propio cole, no caso de Sí, sí, Ximena. sí, que move cousas. Claro. Sí, sí. Eso é guai. Que guai. Mm. Non sei como imos de tempos. 1:22. 1:22? Ah, que maravilla, pensei Moi que bien. levábamos máis. Que xestión de tempo. Xa, a verdade que sí. Eu estaba dicindo, fijo que nos estamos pasando moitísimo de tempo e está esta xente xa en plan dicindo, ai, por favor, estas señoras non se callan. Pero bueno, Non vamos se callan, genial de no- tempo, non se Mari, callan. podemos falar de máis cousas. Es Bueno, verdad, hasta es que verdad. nos aburramos. Ti, cando te queiras ir, levantas a man e vaste. Non teño pensado. O sea, si realmente pasa eso... O sea, si ves en algún momento que está sendo xa innecesario ter esta conversación, No. podémosla finiquitar. É guai, é guai. Sí? Sí. Como estás? Que tal te estás sentindo? Checkpoint. Maravilla. Sí? Sí, Está che malando? sí, sí. Estoy ready. Os podcasts molan, tío. Que guai. O sea, molan. Depende con qué, pero... O sea, si de repente todo el mundo nos quiere chamar para un podcast, oye, bienvenido Temos sea, pendiente ¿sabes? facelo das dúas. Sí, eso é verdad. Que necesitas levarte de recordatorio hoxe? Wow. De recordatorio... Que queres levar de, como de este instante, como impregnarte de sí, de este momento, é dicir, salir pola parte e dicir, que bien. O sea, o recordatorio é... O sea, o podcast en sí xa é un recordatorio, que é o que falamos ao principio, o sea, con esta movida e esta xente e tal, e como... E salirá tamén, que non sabemos cando vai salir, Sabes? no momento perfecto. Claro, é Será guai. guai velo. E o recordatorio de volver ao que queremos. E ao que queremos, ¿no? Pero que ter frescos os soños, seguir accionando por eso e seguir crendo en nós, dándolle valor ao que facemos, independentemente do que sea, que todo ten valor e xa. O sea, cada persoa é única, que se nos olvida e xa solo por eso, sabes? Xa solo o feito de que sexamos únicos, o sea, eso xa ten un valor incalculable porque non hai posibilidade de que haxa nada igual. Entón, sí, Sí, hai unha frase de unha coreógrafa, Martha Graham, creo que é, que non sei se é a do método Graham de contemporáneo, probablemente. sí, creo que sí. Pode ser. Que non me acordo como era, pero ven a decir algo así como que, pues eso, somos 100% únicos. Ah, sí, xa sei. Entón, que esa unicidade ou a expresas ou se perde para o resto da historia da humanidade. E é un recordatorio grande. O sea, vivimos moi olvidándonos da importancia de isto. O sea, vaste morrer e contigo vai morrer como ti vías a vida, sí. Que un xeito único de mirala, unhas condicións únicas nas que ti te criaches, algo para aportar, polo tanto, condicionadamente único, ou volcas a túa vida en expresar eso, e a vida teno como un regalo, ou baste e todo eso pérdese. Sí. É verdad. É guai esa frase. Non sei como era, pero sí, xa sei O cal sea, era máis dices. larga, non sí, sei é que, larga, tal. é un textil. Sí, Pero é guai. pero é guai, sí. Sí, sí. Bueno, de seguir aí. De ubicarnos, de tomar decisións, de seguir accionando, soltando control moitas veces, pero sí, o sea, seguindo confiando no proceso. Sí, sí. E disfrutando tamén. Que é Non o só único polo importante. resultado, pero No, cero, o sea, xa. disfrutar o proceso. Sí, sí. E ser coherentes e Eu estou unha seguir época de vivindo disfrutar. neso, sabes? Cousas xa fajo e xa veñen. E xa veñen. Ora, como ser feliz, un día de cada vez. Sí, é verdad. E ya estaría. Pois sí, xa estamos no final. A última canción que forma parte desta área do disco é Exixencias, que teño moitísimas ganas de que sala, porque me parece é un dos meus temas preferidos. Que fala basicamente de eso. E eso a nós marcounos moito, as dúas, e síguenos marcando e algo a corregir. Moito. A tremenda exigencia.
na que nos educaron tamén, non? Sí, Porque sí. como a min polo menos educaronme en esa ultra exigencia. E cando os fixen esta canción, esa vez sí, estaba tendo un Estaba, conflito claro. particular e estaba moi farta de min misma, moi farta. Está el toto. O sea, estaba moi fartísima de min misma. O sea, destes momentos que dices, es que ya no aguanto esta parte de mí, estoy harta. E nada, e outro día falaba con Iria Barona de isto, e saliron moitas cousas moi guais. Eu cando era peque, bueno, despois deste episodio no cole, cambianme de cole, entón, en este outro cole, se o no cole anterior eran brazos cruzados e todo aburridísimo, en este novo colo é como infinitas posibilidades, talleres de todo, entón apunteime de repente a todo o que existe, ¿no? Iba a todas as actividades que existían, teatro, non sei que, baile, todo, 24/7. E en todas as actividades me facían moitísima ilusión. Eu miro atrás e vexo que era unha nena que tiña unha nula gestión da súa emocionalidade. Estaba como super desbordada todo o tempo. O sea, as cousas que me facían ilusión, facíanme extra ilusión, o sea, estaba pasadísima de voltas. Era a mítica nena que estaba pasada de voltas de tanta ilusión que lle facía algo. Non sei como explicar, sí, sabes? sí. Moi pasada de voltas. Non solo conformes con eso, obligábame a min misma a ser a mellor. O sea, había unha competitividade interna en ese momento desmesurada para os meus 7 anos, 8 anos. Entón, todo eso levoume como alrededor dos 9 anos ou así, que me empezaron a dar mareos e caíame ao chan. O sea, moi loco isto. La narcolepsia. Isto non sei se cho contara a ti en algún momento. No, no? Non sei, non sei. Bueno, la narcolepsia. Esta persona... Entón, empezan a dar estes mareos, entón, claro, pues, levanme ao médico e piden un ingreso para facerme pruebas porque a xente se esperaba o peor, non? O sea, porque unha nena tan pequena. Non, pues non sei, movidas chungas, non? Entón empezamos a facer pruebas, tal, todo negativo. La niña está perfecta. Entón, o médico de turno díxolle a miña nai, a súa nena o que ten é estrés. Estrés emocional. Porque Gordísimo. va subidísima a todos lados. Ten un estrés emocional gordísimo porque están mil movidas, non sei que tal. Entón, sacadia. Entón, miña nai, na súa infinita sabiduría, está todo perfecto, en vez de decir, la niña necesita ir a terapia. Ella necesita... O sea, a rapaza mindfulness. claramente necesita aprender a gestionar eso. Por un lado, o perfeccionismo e a exigencia, que ten que empezar a entender que non lle fai falta para nada na vida, para nada. O sea, que non vai de eso a película, non está en xogo esa movida. Non ten que demostrarse nada a sí misma nin aos demais. E ten que aprender a gestionar esa movida. E por outro lado, ten que empezar a gestionar ese entusiasmo malentendido, porque en realidad é un entusiasmo, sí, exigente e non sé, es como unha movida. Pero en vez de decidir eso, dixeron, pues mira, si antes facía 10 actividades, agora non fai ninguna. E un paseito por la tarde e xa estaría. Entón, eu dome de conta, falaba con Iria Barona, que vai vir ao podcast, que en ese momento non tuve era o momento para enfrentar todo isto, para curalo, para non deixar de facer música, pero para aprender a relacionarme con ela diferente. E hubiera cambiado a miña vida. Sí, hombre, claro. Si en ese momento me dan esas ferramentas, hubiera sido outra movida. Pero non, o que fixeron foi sacarme de todo, entón, hubo unha parte de min que se apagou, todo o meu instinto de expresión creativa natural non tiña lugar, de repente, só tiña lugar na miña intimidade. Entón, empecé a vivilo moi aislada e comigo mismo. E por outro lado, toda esta sobreexigencia e todo isto quedou aí tamén sin solucionar. Entón, 15.000 anos despois, cando eu decido revolucionar a miña vida e dedicarme á música, encóntrome con que dentro de min sigue vivindo unha nena de 9-10 anos que se marea pola sobreexigencia e que isto está aquí sin solucionar. E que se queres dedicarte a isto e que non morrer polo intento, pues sí, xa te puedes poner un poquito a gestionar esta movida. Hombre, está claro. O sea, é como o que vivimos na infancia e na adolescencia. Márcanos un ánimo, la Ostras.
ten aí un Un peso peso brutal, tío. do que moitísimas veces non somos conscientes. Sí. O sea, porque non te das conta. Sí, Ninguén che explicou, ninguén che dixo. E, home, non creo que... O sea, supoño que hai xente que... O sea, tuve unha infancia, pues guai, o sea, e adolescencia, pero bueno, con sus cositas. Sí, sí, O sea, claro. que che marcan e che deixan aí unha pegada importante que despois o día de mañá así adultita dices, Pues Hombre. me afectó más de lo que pensaba. pois me afeitou así un poquito máis do que pensaba. Claro, necesitas axuda Sí, sí. para poder ver eso, para, bueno, para poñer luz no puzzle e encaixar as cousas. E creo que eso non sei se acaba de encaixar nunca, a verdad, pero, bueno, para ver as cousas con perspectiva, ter claridade, tomar responsabilidade tamén, e deixar de pensar, claro, que como meus pais foron así, pues entonces está justificado. Hombre, non. O sea, meus pais foron así, A ti afectouche isto da exigencia o perfeccionismo? sí, Y en claro. este momento da túa vida sigue por aí en algún punto? No. A veces sigue. Pasa que daste conta e é como, a ver, ubícate, ¿no? Pero a veces hai que conectar con esa nena outra vez que non porque a teñas fresca, ni moito menos, pero, claro, a exigencia moitas veces pasa esa factura. E sobre todo nas familias ou cos pais, no, de como entendemos o amor e o que entenden os pais por amor e ser unha nena que se porta ben Sí, e que fai as ese cousas estereotipo ben é como... e de calada e de non pedir Sí. bueno, e non é, o sea, en realidad non está nin mal ni ben porque en realidade os pais fixeron da mellor Eso, maneira por que supuesto. sabían e podían Sí, sí. pero dites que co paso do tempo como, bueno, igual non son xa esa nena que sempre se porta ben ou esa nena que sempre está calada, esa nena que non pide e que pode expresarse e pode sentirse sostida emocionalmente e que non ten que facer todo sola. Que creo que hai unha parte de esa enerxía masculina, no, que nos leva efectivamente a tomar moitas decisións e a accionar na vida e todo eso, pero moitas veces é contraproducente porque é como, non, podo sola. Podo todo sola. E non podes. No. O sea, es que non podes, o sea, nin podes nin Nin debes. o sea, Sí. como Non quero dicir estás que é aprendendo a importante- lesión ao completo claro, si o fas é solo. importante, bueno, salirse de aí e que costa moito, porque ao final buscamos sin querer reafirmar esa creencia de que podo sola e que cando delegas e cando compartes e cando non sei que, a outras persoas pois non responden como a ti che gustaría, non sei que, entonces como, ves? Non es ves. Sí, o que a min pásame moito en plan, non vou a molestar, vou a intentar primeiro telo eu super claro Sí. e deime de bruces moito no disco e aínda estou empezando a aprender a facelo un pelín diferente, pero canto tempo esperaba eu para chamar a... Sí. Es que Para soy lo chamar, peor. pero a Para veces chamar para nada, para preguntar as ou para... cousas máis pequenas do No, no, mundo, lo más banal, o sea, a tontería máis grande. As cousas máis banales. Sí, sí, ou sí, incluso sí. cando algo non che gusta ou que Sí, sí. ti dixeches que non che gustaba. No. Pero cantos anos tes? Sabes, o sea, como 52. Si dices que de repente tes 10 anos, Sí, sí. pero no. O sea, Xa, como unha adulta pode expresar, me estás tomando pelo. O sea, non me gusta. O sea, e perder as formas a veces e iso tamén implica eso. Xa, xa. Porque non as perdimos nunca. Sí, sí. O sea, no meu caso, quero dicir Sí, que sí, sí. non perder as formas, nunca as perdí, nunca contestei, nunca dixen, e de repente como, cóstame, o sea, tamén tuve esa versión de ser como, estar sempre agresca e a miña maneira de defenderme era esa, pero buscar o equilibrio, ¿no? De que a veces é, pues, poñer límites ou dicir algo claramente, non tes por que perdelas, ¿no? Pero que a veces é para aprender a facelo tens que pasar por aí. Sí, sí. E E que tampouco pasa E nada. non pasa nada. Os demais estaban pernas 24/7. Hai xente que as perde todos os días E non se raya, flow in the nadísima. wind, sabes? O sea, Exactamente.
que obvio non vas a atender a eso, pero sí, síntome super identificada e estaba pensando moito que sobre todo que a relación con meus pais, que é donde máis nos sale a todos a nena que fomos, non? Entras aí como no papel de filla de repente. É como, joe, como me costa dar un golpe na mesa, tío. Sí. Un golpe na mesa e punto, pelota. Que tanta vuelta, nin que... Porque en realidad como... O sea, está. si o vemos sin que fosen pais, Sí, si o sí. viéramos sin que fosen pais, en Que é o plan, que hai que facer Claro, a partir dun punto. a algún punto sí, pero es como... Si é unha persoa que estás, como, la mandas a tomar por culo, ¿no? Sí, sí. O sea, aínda que nos coste a veces mandar por culo, Sí, sí. mandar a tomar por culo a xente, Sí. pero Por a veces exemplo- está ben. por non exemplo, pasa na nada. peluquería. Claro, por exemplo. Peluquería é un exemplo perfecto. Que non teño nada en contra da peluquería. No, pero cantas tampouco. veces vas á peluquería, ou ibas, ou vas... A mí pasoume En fin, un montón de veces que salí da peluquería con ganas de llorar. con ganas de chorar. E dicindo ya, tipa. Ah, me encanta. Sí. Es genial. Sí, sí, me encanta. E chegas a tua casa chorando, sabes? En plan, por que non lle dixeches á peluquera? Oye, non me gusta nada. E aparte, non ten nada que ver co que che pedín, o sea, O sea, e non lle dices. e sin malos rollos tampouco, porque como, mira, é verdad que o meu pelo, a casa me armaron cirio monumental, porque eu a foto enseñei xa. Non sei en que momento non nos entendimos, non pasa nada, busquemos unha solución conxunta, pero non me podo ir así a casa, non? E non fai tanto, se fai un ano ou así, que me cortei o pelo super corto. E pasoume isto mismo en plan, pero eu que teño 3 anos outra vez, o sea... Claro, o sea, xa mo cortou, bueno, pero dixen yo. Non, Xa, tío, xa. non lle dixen. O sea, a veces, por que E non? que sei como hubera solucionado a chica, sabes? En plan, porque aparte Claro, era e super gústache. maja. Sí, me encanta, voy a llorar con mi amiga. O sea, y es como, E ti en plan, vuelve ahí, Vuelve ahora al día mismo. dille, mire señora, usted o sea, en serio. Y es, o sea, es simple, o sea, é algo tan simple como eso, para canto máis dicir a alguén Sí. algo Pero a castración, xa... eu eso chamo a castración de la niña buena, tío. Juli. O sea, eso deixou Copa- pegada moitísimo, Moi, o sea, moi heavy. O sea, co paso dos anos vas te dando conta. Como esa... Por eso tamén quixen romper co mandilón rosa e todo o estereotipo aí. Que eu de pequena xa me costaba moito todo eso, pero sí, é como... Sí, hai unha movida tamén aquí, dono. Igual cada vez menos, ¿no? Pero bueno, na miña época, vestido e lacito, iban de la mano Sí. e... que guapa, así calladita e no, tú no, no e é puedes moi, llevar la a contraria. veces é moi relacionado con E é como te pensamento propio. está moi E ca moi infancia a veces tamén, sí, como obviamente. eres pequeno non contas. E despois se eres neno, se eres nena, non é Ten, igual, sí, se, ten. non é o mesmo. Sí. O sea, a agresividade non está vista da mesma maneira. Total. E moitas veces claro que forma parte e está ben, pero o sea, nós tamén temos esa parte. Sí, sí, super Y- reprimida. Pero témola... Necesitamos ir a clases de boxe. Quédate aí, no nos saques, es como... Claro, es que a veces, ¿sabes? Quien dice eso dice no súper o en donde coño sea. Sí, sí. O sea, o con... Sí, que confrontar algo, por moi banal que sea, como decir a peluquera que quedou fatal e que non te vas a ir así, a agresividade é, en realidad, o que che permite facer eso. Sí, sí. Entendendo a agresividade como un impulso ben canalizado Sí, sí. e medido e tal e cual. Pero necesitase ser dueña da túa agresividade para poder confrontar as cousas. Sí. Eh, Igual que lle dices a alguén, oye, pues encántame. Oye, Sí. me encanta el look. Oye, me voy contentísima. Pero, tía, sí... o sea, que eu podería dicir varias veces que me pasou eso. Sí. Estamos Y liberándonos, dices tú, estamos en proceso. O sea, es una broma. O sea, de esta tipa é unha broma. Porque o sea, nada que ver coa realidade. O sea, nada que ver. E tú sales de ali chorando de camiño a casa e dices... E eu non o dixe nunca. O sea, pois eso pasoume con 17 anos, con 16, fin de ano... Como con fiestas, eso, tal. con escoitar opinións de alguén sobre ti ou sobre o teu proxecto profesional coas que non estás nada de acordo Sí. e sintes que se están indo de madre, e en eso vamos a atravesalo todo, sabes? E decir, mira, relájate. É unha cousa... Bueno, que é importante que salga. Así que aprendamos. cando sale as esencias, poñédela en bucle E ya e estaría. confrontades a peluquera e a que vos faja falta, Pegáis a vale? la peña e cortáis los mandilones. Bueno, tía, guai. pois nada, pois isto está oficialmente chegando ao seu fin. Check.
Vamos a tirar isto por aquí. Así que nada, para terminar o episodio, a non ser que queiras falar de algo máis ou te apeteza. Non, No? estou ben. Sí, vale. Entón, para terminar o episodio, no teu caso, trouxan a bola do destino. Eso me encanta, bola esta. Non sei se funciona, pero bueno. Xa que hoxe falamos moito de soños, As miñas tripas. pídete aí un deseo e consulta aí coa bola. Bueno, Pensa aí, algo que se che faga pido ilusión. deseo e a bola me pone noni de coña. Bueno, non sei, ya veremos con la... Teño que sacudir, hai que sacudir isto. Pensa aí, algún deseo que poidas pedir así en voz alta ahora mismo. Hai que en voz alta. Sí, sí, te apetece. Vale. Ou, si queres, para a túa intimidade, pues para a túa intimidade. A bola, a veces, é A de veces- Tiger, ¿no? Non funciona como desearíamos. Ahora mismo, dedicarme ao que me gusta, 100%. 100%. Vale. O sea, total y absolutamente, y vivir de eso. ¡Vamos, bola! Pero vivir a tope. ¿Qué dices? Que yo no veo nada. Bueno, está en inglés, pero... Es que teño presbicia, esto no lo dije, pero... A ver. A ver, lee. Que non vexo nada aí. ¡Oh! Positivamente. A ver, pero yo no veo nada. Bueno, ahora creo que xa o menei. Ah, no, mira. Positively. Creo que pone eso, ¿no? Ah, para xente de presbicia no vale. Bien, check. Vale, pois os capítulos terminanse sempre, ou vanse a terminar sempre, ¿no? Que é o primeiro que gravamos, con esta pregunta e a túa contestación. E a pregunta é: cal é o teu desexo salvaxe para ti e para a humanidade e para todo o mundo en este 2025? Ah, neste 2025. Cal pode ser o teu desexo máis salvaxe para todos? Para ti e para todos. Co que che gustaría mandarlle á persona que está vendo este podcast do outro lado e decirlle este mensaje. Vivir na coherencia. Que pensamos, sintamos e fagamos o mesmo. O sea, si penso que sí, non podo non facelo. Ou non... Si sinto que algo é que sí, non podo non facelo. Entón que eso vaya en coherencia as tres cousas. E así si intentamos eso, Ya, así ya o mundo pasa a outro vamos nivel. aí un pouco gestionado. Quero ir comer a casa de tal? No, pues entonces no. Quero ir a tal? Sí, sí. E xa está. E soñar, sí, por supuesto. E en 2025 a tope. Son nice. Ya estaría. Tío. We did it again. Moitas gracias. Check. Bien. Quérote moito. Una joya. Mariana. María Fauci con todos ustedes.